Lugares tan bonitos como Zahara de la Sierra en Cádiz, Briones na Rioxa ou Bubión en Granada, que tamén son novas incorporacións a esta lista. Hola de novo, Noelia Vázquez. Hola de novo, Sebi. En esa lista entran tamén este ano Mondoñedo e esta localidade de Castro Caldelas onde nos atopamos. Antes amosábamos unha imaxe deste castelo medieval construído polo conde de Lemos dende fora e agora estamos xa no seu interior, no patio deste castelo onde a maioría dos eventos culturais e festivos de Castro Caldelas se celebran, dende concertos ata, por exemplo, proxeccións de cine. Esta é, sen dúbida, como vos dicía antes, o buque insignia de Castro Caldelas, pero ten outras moitas máis cousas para a gozar desta localidade. Para sabelo, temos connosco a Inés Vega, que é a alcaldesa da localidade. Hola, Inés, moi boas. Hola, moi boas. Supoño que satisfeitos por entrar nese selecto clube, non? Das vilas máis bonitas do país. Vou che poñero para augas para que non te molles, porque xe temos moi mal día. Efectivamente, moi satisfeitos. A verdade é que un gran orgullo, unha satisfacción para todos os caldelaus e para min especialmente o formar parte deste selecto clube. A verdade é que notamos xa esa pequena proyección que se nos está dando. Esperemos que isto a vez axude a desenvolver tamén o que é este territorio. Que ten Castro Caldelas para levarse ese galardón? Para a xente que non coñece a localidade, que poden atopar aquí? Bueno, pues sobre todo ten encanto paisaxístico, ten encanto gastronómico, ten encanto monumental, e sobre todo ten algo moi importante, ten tradicións e a hospitalidade da xente. Calquera persona que ven a Castro Caldelas nunca é forasteiro, sempre se atopa como se estivese na súa casa. É o que nos suelen decir, sempre volvemos. Para facerse con este galardón, para entrar nese clube, non, desas vilas máis bonitas do país, hai que cumplir unha serie de exixencias. Supoño que hai moito traballo detrás. Efectivamente, hai moito traballo, son unhas exixencias importantes, son bastante drásticos para conseguir esa entrada e, sobre todo, para mantela. Temos que traballar arreo. Eu creo que o máis importante é o traballo que levamos feito desde fai moito tempo e, desde logo, continuaremos nesta labor porque creemos que bueno, este recoñecemento que se nos vai a facer oficial en Fitur e que logo a principios de verao se vai a facer un gran acto aquí, vai a ser tamén un polo impulsor do que é o turismo de aquí da Ribeira Sacra. Dicía eu que estábamos dentro do buque insignia de Castro Caldelas, non? O seu castelo medieval. Efectivamente, é o buque insignia, é o lugar onde todos os caldelaos sinten que é a súa casa, pero que tamén os forasteiros están, de alguna maneira, pois pensando que chegan ao lugar que seguramente mellor identifica o que é a comarca de Castro Caldelas. Decir que aquí se fan desde celebracións gastronómicas, celebracións de música, de cine, calquer evento cultural, bodas, en fin, festas medievais, e todo un programa de actividades que de cara ao verán, pois seguro que vos vai a gustar moito. Bueno, pois xa saben, se ainda non visitaron Castro Caldelas, agora teñen un motivo máis para facelo. Xavi, eu vou ver se Inés me di donde podo comprar esa bica manteigada, que desta non marcho daqui sen probala. Deixamos vos con esa imaxe, con este castelo medieval de Castro Caldelas. Ese consello vasmo agradecer, Noelia, xa verás. Bueno, pois un saúdo a toda a xente de Castro Caldelas, que seguro que está moi orgullosa de entrar nesta lista. Nos volvemos agora a outra, Mondoñedo, onde...